Ola, boa tarde. Agricultores e gandeiros continúan coas súas protestas polo acordo comercial entre a Unión Europea e o Mercosur, que hoxe se vai asinar. Esta mañá cortaron a estrada en Ourense, Andrea. Efectivamente, levan aquí dende as 7 da mañá cortando este tramo da Nacional 120 a altura do Centro Comercial Pontevella para protestar polo acordo entre a Unión Europea e o Mercosur. Estas movilizacións non son algo novidoso, levan xuntándose dende o pasado 26 de decembro e, segundo nos contan, hoxe aquí en Ourense non van parar ata que alguén negocie con eles. En Aguiño, no concello de Ribeira, os mariscadores retiraron preto de 10.000 kilos de reló das praias da confraría. Fano para deixar espazo ao resto dos moluscos. Hai anos que o reló non pode venderse pola cantidade de chumbo que acumula. A pérdida deste produto non solamente económica, sino tamén o que acarreaba nos bancos, que era unha masificación total deste produto, pois evitaba que o resto das especies non puderan asentarse ben nin desarrollar dunha maneira boa. E xa o notaron seguro, o baixa que está a temperatura. Entrou aire frío e as condicións son óptimas para gozar dunha xornada de neve en Manzaneda, Xoel Rodríguez. Sí, boas tardes, xornada de neve perfecta, iso sí, coas pistas desta estación de Manzaneda pechadas porque o grosor, o espesor da neve non permitiu a súa apertura. Malia todo, durante toda esta mañá foron centos as persoas chegadas dende distintos puntos de Galicia, tamén, sobre todo, dende Portugal, que viñeron ata aquí para gozar desta estampa. Nuns minutos, en directo, neste Galicia Noticias, falaremos con algún destes afortunados. Comezamos o programa doxe na estrada. Dúas persoas resultaron feridas graves no accidente que esta mañá se rexistrou na autoestrada AP9, xusto ao seu paso polo municipio pontevedrés de Portas. O tráfico en sentido sur tivo que ser cortado por completo, como podemos ver na cámara da DXT. Chocaron un camión con mercadorías perigosas e máis un turismo. Foi pouco despois das 11 da mañá no quilómetro 116 da autoestrada, segundo informaba a Garda Civil. Os condutores que quedaron atrapados nese tramo tiveron que abandonar a vía pola saída 110, algúns deles escoltados pola Garda Civil en sentido contrario. A falta de espazo na estrada que conecta San Marcos, en Santiago, coa autovía, causa descontento entre os condutores e malos residentes da zona. O frecuente tránsito de camións pola vía de dobre sentido obriga os vehículos que usan a realizar manobras que chegan a estenderse por minutos para poder pasar. Aos poucos se invadindo o carril contrario, así se ven obrigados a trazar a saída cara a AP9 ou a A54 os camións que circulan pola rúa de San Marcos de Santiago. Esta dificultade no acceso débese ao estreita que é a pista, que ademais permite a circulación en ambos os sentidos. Esta circunstancia fai que tamén sexan frecuentes os atrancos cando un vehículo de alta tonelaxe se atopa con outro automóvil no medio da estrada. Hai algúns días que o tránsito é totalmente continuo. Xa non só cando coincide un camión cos coches, pero hai as veces que coinciden dous camións. Entón, teñen que facer manobras de adiante para atrás, hai veces que teño que sair da miña casa e teño que esperar 5 minutos. Unha especie de entrada así a algunha vivienda que ten así algo para apartar e tal, pero depois se te colle no medio ou das marcha atrás, se é un camión grande, xa tens que dar marcha atrás. Hai días que é terrible, que se xuntan aí na entrada, camións que veñen de arriba, camións que van por a pista. Con todo, as dificultades para os residentes deste tramo da vía non só se limitan ao frecuente tránsito de camións nin as dificultades para manobrar. Sinalan tamén que a falta de visibilidade e a ausencia de ver as rúas supoñen un risco, especialmente cando moitos dos vehículos que pasan polo tramo o fan superando os 30 km por hora que marca a sinalización. Xa ves que a 30 non pasa ningún, pasan lanzaos. As horas puntas é terrible. Nada, non temos visibilidade para salir das casas para ver se ven un. Desde que fixeron o acceso á autopista desde aquí, isto mete medo. Ante o actual estado da vía non existe unha solución consensuada para tallar os diversos problemas que afectan ao tramo, aínda que son múltiples as propostas de condutores e veciños para intentar resolvelos. Ou facer outro acceso e deixarnos a nós tranquilos, ou senón
cancheen isto e que nos poñan algunha beira rúa para nos poder salir das casas. Ao final isto o van a ter que poñer dunha única dirección, porque senón, si viña un camión eu son unha furgoneta, se vai en dous camións, como era un tráiler, pois non daban pasado. Con todo, a alternativa máis popular sería a de recuperar as restriccións de circulación por tonelaxe do vehículo que anteriormente presentaba a vía. Liberado un home de 80 anos que estaba sendo utilizado para estafar a través de internet. Os axentes da Garda Civil detiveron a 19 persoas e investigan a 3 máis nunha operación que deixa, polo momento, 121 víctimas por toda España, tamén en Galicia, en lugares como Lugo, Ourense ou tamén na Coruña. O grupo criminal illou o octoxenario da súa familia, obrigouno a vivir da esmola e cos seus datos abriron varias contas bancarias. Conseguiron roubar ata 36.000 euros. Isto é novo. Imos facer agora unha viaxe por Galicia a través da rede de cámaras que teñen disponible na nosa web g24.gal. Imos comezar este percorrido en Fisterra. Meteo Galicia acaba de rebaixar o aviso no litoral da Costa da Morte de laranxa a amarelo. Aínda así, toda a costa galega está en aviso por ondas de 4 a 5 metros. Así está o tempo no norte, en Ortigueira. O ceo está bastante diferente. Ali tamén teñen activo o mesmo aviso amarelo por ondas no mar. Na Guarda celebran hoxe a festividade de San Amaro cunha nova edición da súa Paletada Laconada. A cita é na parroquia de Camposancos. Preto dali, en Vigo, esta tarde celebrase o seu famoso certame de rondallas. Así está a cidade olívica a estas horas. Ben, rematamos esta viaxe por Galicia a través das nosas cámaras web en Verín. Parece que está un pouco anubrado, incluso hai néboa. Ali hoxe teñen a romería popular no Monte de Abedes polo Santo Antón. Continúan as protestas do sector primario polo acordo comercial co Mercosur. Hoxe, gandeiros e agricultores cortaron a estrada en Ourense. Imos ver en directo cal é a situación. Contanos, Andrea. Pois xa vedes, aquí seguen os agricultores e os gandeiros na Nacional 120 en Ourense, a altura do Centro Comercial Pontevella. E para coñecer mellor os detalles da súa mobilización, estamos con Javier Losada, que é agricultor da zona da Limia, que nos vai contestar unhas preguntas para coñecer mellor a súa situación. Que tal, Javier? Bueno, unha das principais reclamacións é que existe unha desigualdade, non, entre vos e os países do Mercosur, sobre todo no control sanitario, non é así? Correcto, xa desde hai anos pa aquí, con outros países como Marruecos ou Egipto, xa tiñamos estes tipos de problemas, e bueno, agora co tema do Mercosur xa creo que vai ser a gota que vai colmar o vaso. No tema dos compañeros de ganadería, que xa moitos anos que se utilizan nin antibióticos nin hormonas, pois a carne que vende desos países ven toda hormonada con antibióticos. No noso caso, xa se nos está exigindo ahora mesmo a huella de carbono, vamos a incrementar os abonos uns 140 euros tonelada por o tema da huella de carbono, e o barco que vende Paraguai ou da Argentina, pois eu creo que tamén contamina, non? Por eso nos sentimos un pouco discriminados nese aspecto. Hoxe estades aquí en Ourense, pero xa estivestedes tamén na 52, tamén diante da subdelegación do Goberno. Cal é a idea a partir de hoxe? Ides estar aquí de xeito indefinido? Tedes algunha outra programación? Sí, en principio estamos aquí porque cando estuvemos na 52 o subdelegado comprometeuse a que nos iba a tratar de ter esa reunión que tanto pedimos do primeiro día co Ministerio, tratando de desescalar un pouquiño os cortes de tráfico. Nos así accedemos. A sorpresa foi que nos prometeuse con nós a facer cortes programados na 52, pedimos un corte programado na 52 e non nos admitiu. Entonces, pois a xente desde o día 29 que está aquí, está encabronada, quixo vir para aquí a cortar esta carretera. Sí, perdón. Sí, en principio, mentras non se comunico con nós e non nos atenda as nosas reivindicacións, de aquí non nos vamos a marchar. E intentaron algún tipo de negociación a maiores con Bosco dende que o luns abandonastedes a 52? Sí, estuvemos ca Conselleiro do Medio Rural, fixemos tamén chegar as nosas inquedanzas, recibiunos dunha maneira cordial, esperemos a que atenda tamén as nosas reivindicacións. Pois xa escoitástedes, estas son algunha das súas reivindicacións que manteñen cortada a Nacional 120 aquí en Ourense.
Grazas, Andrea. Pois en Lugo tamén seguen as protestas do sector primario contra o acordo do Mercosur. Onte pola noite improvisaron unha foliada reivindicativa para dar visibilidade á súa protesta. Ata 150 tractores rodearon a muralla de Lugo nunha protesta que se mantén polo momento indefinida. Cambiamos de asunto, xa está en marcha unha das mellores campañas de grelos dos últimos anos. O frío e a chuvia favoreceron os cultivos desta verdura típica do inverno galego. Rematadas as festas do Nadal, chega o tempo do cocido e do lacón con grelos, a verdura máis emblemática do inverno galego. Nesta explotación de Boqueixón van polo segundo ciclo de produción, nunha campaña que cualifican de boa en calidade e cantidade. É unha campaña que está facendo frío, algo de agua, non están vindo moitos días de sol, entonces o grelo sí que o está agradecendo o ter a agua. Está sendo, en tema produción, está sendo bo. É un ano con boa produción. Son múltiples as variedades de grelo que se producen en Galicia, pero na horta de Rodiño cultivan con moito mimo unha específica desta zona, o grelo de Boqueixón, coidando e seleccionando a semente para lograr un produto de calidade e sabor que marcan a diferencia. É un grelo moito máis suave, non deixa de ter o sabor de grelo, pero non ten ese sabor fuerte, agrio, senón que é moito máis suave. É un grelo que non fai tanto daño a hora de comelo, porque non ten esa acidez. Entonces, pódelo botar tanto nun cocido como nun revuelto, simplemente con un pouco de aceite. É unha cena super fácil, super rápida, porque en 3 minutos o tes, porque ademais é eso, a cocción que necesita moi pouca. Na froitería a mancha de grelos que leva ao redor dun kilo custa 4 euros, pero auguran que nun futuro irá máis caro e converterase nun produto de luxo, porque non hai relevo xeracional nin man de obra no campo. Están deixando de traballar esas señoras maiores que as que antiguamente traballaban co grelo, cada vez hai menos. A xente nova non se mete no traballo do grelo porque é un traballo duro, de moitas horas, co lombo baixado, apañando, despois a manchear. Entonces sí que é certo que non é un traballo, por eso dai que o precio cada vez sea máis alto. Na horta do Rodiño manteñen 8 hectáreas dedicadas ao cultivo do grelo de Boqueixón. A man de obra coa que contan é a do home de Ánxeles, súa nai é un operario. Mariscadores da Quiño levan retirado preto de 10.000 kilos de reló das praias da Confraría para deixar espazo ao resto dos moluscos. Hai anos que o reló non pode venderse pola cantidade de chumbo que acumula. En 4 xornadas de traballo nesta praia da Catía, mariscadores da Confraría de Carreira a Quiño levan retirado preto de 10.000 kilos de reló. Só este venres unha vintena de embarcacións quitaron 3.000. Este molusco tende a acumular chumbo, por iso hai anos que non se comercializa, pero amoreado nos bancos marisqueiros prexudica as outras especies como a ameixa, moito máis valoradas. E aunque non lo pagan, non podemos ter unha media que era o que estábamos tendo de 3 a 4 euros o kilo, neste caso é 0,85, tamén para a destrucción, é unha maneira de que ao final pois todos quedamos máis ou menos contentos, porque tamén, ademais de que nos o quitamos para rarear a zona, tamén se lle dá un uso de que se pode ter beneficios tanto dun xeito como do outro, da maneira que se vai a tratar. Esta confraría chegou a un acordo coa empresa Seaga, escrita á Consellería de Medio Rural, para recoller ata 24 toneladas. Seaga ten dous frentes, dúas maneiras de actuar con esta especie. Por un lado é compostaje, para abonos e para este tipo de cousas, e por outro lado pois é biogás, por o que temos entendido. O problema da concentración do reló dáse noutras rías, como a de Ferrol ou a de Pontevedra. A ver, todo este frío ten que ter algo positivo. É unha fin de semana para gozar na neve, por exemplo, na estación de Manzaneda. Como está esa mañá por aí, Xoel? Contanos. Pois mañá perfecta, Alberto, para gozar da neve, por exemplo, lanzándose unhas bolas ou deslizándose por estas costas. Iso sí, xornada non tan perfecta para os amantes dos deportes de inverno, do esquí ou do snowboard, porque as pistas desta estación de Manzaneda permanecen, por desgraza, pechadas, xa que o espesor da neve non é suficiente polo momento. Durante toda a mañá, María Todo, vimos a centos de persoas chegadas dende distintos puntos da nosa xeografía, mesmo dende a América Latina, e tamén a moitos galegos e galegas, como é o caso de Isa
e de Mar. Boas tardes, Mar, contanos, de onde vides vos? Hola, yo vengo de Nigrán. Non sei se é a primeira vez que vides a Manzaneda. No, ya vinimos más veces. Siempre que podemos. Isa, neste caso contábasme que viñesteis vos 2 horas, non? Sí, sí, los maridos son frioleros, no tienen ganas de cansarse y se quedaron en casa, pero aquí estamos nosotros con no mucho. Cal é o plan da xornada? A que hora chegasteis e cando tes previsto marchar? Llegamos sobre la 1:15, 1:30 más o menos, y tenemos libre hasta las 5 de la tarde. Entonces la idea es tirarnos en trineo, hacer un poco el indio y nada, disfrutar, fundamentalmente disfrutar. Non sei xa que viñesteis tantas veces se desta volta vedes máis xente que en outras ocasións, menos xente? Quizás menos gente y también un poquito menos de nieve. Pero bueno, de cualquier modo, seguro que encontramos opciones para pasárnoslo muy bien. Pois que así sexa. Moitas grazas por esta declaración. Como din a Isa e Mar, a previsión é que durante as próximas horas a cota de neve poida descender ata os 900 metros, así que agardemos que esa previsión acompañe para que mañá as pistas desta estación de Manzaneda poidan abrir ao público. Moitas grazas, Xoel. Os animais da casa son os protagonistas dunha das tradicións máis antigas do país. É que hoxe é o Santo Antón. É unha escena que van ver que neste sábado se está repetindo en moitos puntos de Galicia. É a tradicional bendición das mascotas que exerce o Santo Antón. Antigamente facíase cos animais de traballo da casa, pero claro, os tempos van cambiando. É o patrón dos animais. Esta é unha tradición que se remonta varios séculos no tempo. O que pasa é que Oliver está enfermo, é mudo, non ten voz, ten problemas respiratorios e, bueno, estámoslo tratando e quedou na nosa casa. Extrañaba esto porque, a ver, soy muy creyente y me encanta que es parte de la familia, el animal, que estuviera bendecido. A axuda non é mala, para que se todo vai ben, que siga sana e bueno, que nos dure moitos aniños. Como se lle quera as mascotas. Tamén en Lugo recuperan hoxe a tradicional bendición dos animais polo San Antón de Abad. As obras na Capela da Soidade interromperon esta tradición moi seguida polos lugueses, Noelia. Nada. Esta tradición data do século IX. Naceu para protexer os animais que axudaban nas labores do campo. Naquela época, esta tradición era moi importante porque era moi importante a saúde dos animais polo seu papel na sociedade. Hoxe os roles mudaron e os que acoden á bendición son as mascotas, que son un membro máis da familia. Os lugueses teñen unha gran devoción por esta tradición, como se pode ver nestas imaxes do ano pasado, na que a bendición se tivo que celebrar no exterior do templo, na propia rúa, por as obras que había dentro da igrexa. Unha cita de hoxe moi especial porque se recupera esta tradición no interior da Capela da Soidade despois do parón de varios anos pola pandemia e tamén polas obras no templo. Grazas, Noelia. Pois, ademais de bautizalos, aí en Lugo os cans tamén foron protagonistas en Lugo coa celebración da Exposición Nacional Canina e a 52 Exposición Internacional Canina, un evento que, xunto co Campeonato de Agility, conseguiu convocar en Lugo a máis de 1.500 cans e tamén os seus donos. Participan animais de 140 razas diferentes e trátase dun evento que está aberto a todo o público. Un evento moi importante, hoxe exposición nacional e mañán internacional, para ser campeón de España e campeón internacional, aparte que mañán é para a Liga Liguau, o sea, para a Liga dos mellores cans de dentro dos mellores de toda España. Que requieren atención independientemente de la fase en la que se encuentren. O bien, si es un perro de espectáculo como él, necesita unas rutinas de higiene y de entrenamiento en casa todos los días. Estamos dándolle os últimos retoques porque sempre, inda que os vemos prácticamente tal, cando chega sempre ves pues, un pelo que sale por aquí, un pelo que sale por alá, os pequenos retoques que a veces son os que realmente importan. En Vigo esta tarde celébrase o seu tradicional concurso de rondallas, un evento que este ano vai batir récords de participantes con ata 17 agrupacións da provincia. Van ser 5 horas de música nun momento no que as rondallas están máis de moda que nunca grazas a esa película de Daniel Sánchez Arévalo, Mar.
Pois xa está case todo listo no IFEBI para acoller este serán a partir das 5 o gran espectáculo da sétima o concurso de rondallas con todas as localidades vendidas. Falamos de 6.500 espectadores e para facilitar a entrada o acceso abrirase a partir das 3 desta tarde. O cheo pois está garantido para asistir ás actuacións de 17 agrupacións, 1.500 componentes. Cada rondalla presenta a súa produción musical con postas en escena sempre espectaculares. De plena actualidade pola película Rondalla nestes momentos, o certo é que estas agrupacións son unha tradición centenaria e única do sur de Galicia, dende Vigo ata o Miño. Un fenómeno cultural con raíces xa na Idade Media, pero que se adaptou aos tempos con versións modernas e ás veces mesmo transgresoras de gran nivel, como seguro poderemos comprobar esta tarde. Grazas, Mar. E velaquí os teñen. Son os xenerais da Ulla, e xa me dá risa porque esta mesma mañá dando conta de que aínda non rematamos a digestión dos doces de Nadal e xa entramos de cheo no tempo do entruido. Esta mañá presentaron en Silleda o programa de entruido tradicional da comarca do Ulla, do que son os claros protagonistas. O vindeiro sábado vai ser a súa primeira saída no campo da festa de San Miguel de Sarandón en Vedra e esperamos velos aquí no Galicia Noticias. Ben, pasan un poquinho das 2:15, cambiamos de asuntos. Veciños da rúa Florentino Cuevillas, do centro da cidade de Ourense, queixanse do acceso continuo de vehículos nunha zona coa circulación restrinxida. Reclamanlle ao Concello máis control policial e tamén a instalación de cámaras de vixilancia para reducir o tráfico nunha rúa que debería ser, din, semipeonil. Este vídeo grabou hai uns días un veciño da rúa Florentino Cuevillas para denunciar a presenza continua de coches aparcados e mesmo circulando. E así estaba esta mañá esta rúa con tráfico restrinxido no centro de Ourense. Aquí aparcan os coches, pasan os que non viven por aquí a toda velocidade, cando está prohibido a pasar a máis de 20, ya é solamente por veciños de aquí. E logo queres entrar nos garaxes, están coches aparcados de diante. Está sendo unha das primeiras calles de Ourense, sendo peatonal, convertirse nunha calle prácticamente como a calle Progreso ou a avenida Habana. O problema é que moitos deles xa non están parados, que circulan ás veces incluso a certa velocidade. Eu levo aquí ano e medio e é tan habitual ver pasar coches que eu nunca soupen que era peatonal. Hasta que se empezou a comentar que era peatonal e tal, porque é moi habitual. A veciñanza di que está farta do ruído e da continua presenza dos coches. Xuntámonos todos os presidentes das comunidades, decidimos facer un escrito hacia o ayuntamiento, fai un mes e medio, non tuvemos contestación. Pedimos que nos escoiten o escrito que se lle fixo e que ou que simplemente veñan media horiña unha mañá e que vexan pois, o que pasa por aquí. Tienen que señalizar mellor isto, porque está mal señalizado. Hai dúas señales pequeniñas que pon a gas por veciños de aquí, non? E a moita xente non entende esa señal. Ademais, pídenlle ao Concello outras medidas que din poderían axudar a solucionar o problema do tráfico. Creo que había que tener un seguimiento máis constante da policía ou de quen sea, que non obstante pasan e multan, pero Está todo inventado, o sea, cando o resto de España pon medios para que nunha calle peatonal se restrinja o tráfico, como son cámaras de vigilancia de tráfico, que asimismo a Cámara pode facer que se sancionen os vehículos. Igual tiña que haber outro sistema para que a xente non pudera entrar tan facilmente. O civismo sabemos que ás veces a comodidade pódenos. A rúa semipeonil Florentino Cuevillas, que comunica a rúa Sáenz Díez coa avenida da Habana, ten moito tránsito de peóns e desde hai un tempo agora tamén de vehículos. Imos agora botar unha ollada a algunha das moitas citas culturais que cada fin de semana temos aquí en Galicia. Moitas música para todos, gustos tamén das artes escénicas, son algunhas das nosas seleccións para que poidan escoller entre hoxe e mañá. Comezamos este repaso á xenda da cultura na fin de semana en Vigo. O malagueño Pablo López ofrece hoxe no Auditorio Mar de Vigo un segundo concerto na cidade, presentando o seu novo traballo, titulado El Niño del Espacio. Tamén en Vigo, no Teatro A Fundación, se estrea esta noite as cancións do seu novo disco titulado Nadando na Incerteza. Son 12 temas novos que conforman un traballo acústico editado en formato libro-disco. Da combinación dunha orquestra sinfónica e un disc-jockey xorde o espectáculo da DJ Symphonic and Royal Film Concert Orchestra. Teñen dúas citas, hoxe en Santiago e mañá na Coruña.
cun heteroxéneo repertorio de artistas como David Guetta, Queen, Hans Zimmer ou os Village People. O humor ten cita en Pontevedra cunha nova edición do espectáculo Noites de Retranca. Hoxe poderán gozar das historias de Celso Fernández San Martín, Kiko Cadaval e Mofa e Beza. En Santiago, o Salón Teatro acolle a nova produción do Centro Dramático Galego, a adaptación de Memorias dun neno labrego de Xosé Neira Vilas. Dirixe a obra Cándido Pazó.